Moi bons días. Bos días. Estamos aquí en San Joan de Espí, diante da Escola Espai 3. Xa o pon ali, Espai 3. Espai 3. Hoxe vimos a contar contos aquí. Sei que van ser dúas clases de terceiro, cuarto... No, de cuarto e quinto. De cuarto e quinto. De cuarto e quinto. Os de quinto xa son grandes, Sí. Pois, a ver que pasa, a ver que pasa. A ver, Vamos a... Ahora cando salgamos, explicamos como foi. xa vos decimos. Hasta logo. Veña, hasta logo. Hasta logo. Vamos a ver. Foi caralludo. A ver, hoxe foi especial. Hoxe porque ademais de contar contos e falar de Galicia e falar de Cataluña como facemos sempre, desta vez ademais fixémoslle teatro. Improvisamos unha pequena obra de teatro. Sí, porque a profesora dixo que van facer unha obra de teatro. Entón preguntounos se podíamos explicar técnicas teatrais. Entón o que fixo Anxo foi sacar voluntarios e fixeron unha pequena obriña de teatro. Fixemos unha obriña de teatro. Unha maravilla, unha maravilla. De feito, eles farán teatro agora para final de curso, o mellor volvemos para facerlles unha crítica como críticos de teatro. Eso. Sei que somos os técnicos, os especialistas. Bueno, xa iremos vendo. Eso. Moitas gracias. Bueno, xa iremos informando máis cousas, Veña, vamos. Aburiño. Hasta logo.